que estou moi agradecido e que comparto casi todo o que dixeches. O de correr non me acabo de decidir. Comparto contigo a parte máis importante, que hai que saber a onde se vai. O importante é a constancia, ter a dirección clara e a constancia no camiño. Que se vaya correndo o tanto, pois olha, iso cada un según as súas circunstancias e posibilidades. Tamén moitísimas gracias a Javier. Eu me comprometo a que no barrio da Ponte Pedreña, por tanto, un barrio sempre querido para mí, que sempre, bueno, sempre ganei as eleccións. A seguinte que vengo moitísimas gracias, porque hoxe era un día moi complicado para ti e fixeches o esforzo de estar aquí. E estás aquí por esas dúas razóns que explicaches, por amistad e por amor a esta ciudad. É moi importante. Os de Santiago, non é importante que nazamos en Santiago. Uns naceron en Santiago, outros nacemos fora. Pero somos de Santiago porque queremos ser de Santiago e nos sentimos de Santiago. E bueno, Belén, menudos deberes, non sei onde estás, que nos pos. É dicir, non é nada fácil, o teu tampouco. É evidente que todo o que dixeches ten razón. Despois, intentaré decir eu algo, porque despois de falar todos vos, a verdade é que me quedo coa sensación de que non sei moi ben que vou a contar, pero bueno, procurarei non repetirme excesivamente. Tamén lle quero dar as gracias a Freddy Grace, que é da canción que estaba antes, que por certo era compañero de colegio da miña filla. Estou moi contento de que fixeron a canción tan bonita e hoxe poidéramos disfrutar dela, que se alto e que ademais nos permitira utilizarla. Hoxe, todos os que estamos aquí nos reúne unha sola cuestión, que esa realidad é o amor pola nosa ciudad, é o elemento fundamental. Queremos a Santiago, queremos o mellor para Santiago e nos doe Santiago. É a segunda parte, nos doe Santiago. Porque todos nós vivimos o esforzo de construir unha ciudad que era unha cidade modélica. Vivimos durante moito tempo como Santiago se converteu nunha referencia. Lembrado que foi Belén, que no ano 2002 fomos reconocidos como capital de Galicia. Antes éramos sede das institucións autonómicas. No 2002 conseguimos ser reconocidos